Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Restaurante Bahía Las Sinas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Sinas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, Las Sinas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. Benvidos festeiros e festeiras, hoxe estamos nunha das festas máis esperadas de todas as Rías Baixas, a Festa do Tinto de Barrantes. Imos a disfrutar de todo o que temos aquí, catas de viño, o pregón a cargo de Juan Meniño. Imos a disfrutar de todo isto aquí, en De Festa en Festa. Arrancamos. Agua que no es de beber, déjala correr, déjala correr. Que non somos de aquí e vimos aquí a festa a Barrantes porque este é un festón.
tal, como vai esa cata hoxe? Bueno, como todos os anos, esta é unha cousa moi difícil, estamos na final, os viños son moi bons. E digo, despois de 52 anos, que é o primeiro que se busca nun viño? Bueno, que sepa ben, que sea bo. Ese é o principal, porque senón non... Cantos anos leva usted participando aquí nesta cata? Sobre 22 anos. Xa leva probado un pouco os viños. Os viños, un pouco. Todos xoves foron así, sí. E máis con estes 12 viños finalistas, que total, isto é ahora aquí, son os 12 millores que hai no Salnés. Que matices son os primeiros que buscan nun viño daqui do Salnés? Pois o color, a aroma e o sabor. Ese é o principal. Ese é o principal. E viticultor, pois, casi desde que nací. Porque xa me criei con meus abuelos no medio das viñas, con 10 anos xa andaba no medio das viñas. Mira, toda unha vida dedicada ao viño, entón. Ao mundo do viño. Esta xente está mirando o detalle que están facendo aí. Bueno, máis disfrutando dun viño bo. Máis disfrutando dun viño Barrantes, bo. Dun viño Barrantes, bo. Eso que quede claro, viño Barrantes. Barrantes. Que vai con todo, con pulpo, con todo, vai con todo. Con todo? Con todo. Hai algo que resalte o viño Barrantes a diferencia dos outros? Sí, todo. Todo, color, sabor, todo. Para un intestino, unha das cousas máis medicinais que hai. Pois, porque o eu vivino. Pois aquí quedadito, para o intestino, unha taciña de tinto Barrantes que é buenísimo. O mellor que pode fazer. Eu garantícille, bebendo viño tinto Barrantes, garantícille máis anos de vida, que sin bebelo. Que sin bebelo. Pois entonces hai que dar. Cantos anos levamos participando na cata? De sempre, desde rapaz. De rapaz que viña a cata? Bueno, daquela facíase nas aldeas, en cada aldea. Somos como valedores e aprobamos de vez en cando un, pero bueno, o que aprobamos está ben, está bo. Non houve así ningún que lle sorprendera este ano? De momento vamos co primeiro, non? Aí van co primeiro? Vamos co primeiro. Imos collendo temperatura, entonces, non? Ustedes que se dedican ás viñas tamén? Sí. Sí. De toda a vida, imagino. De toda a vida, sí. É que son daqui de Barrantes? Sí, de Barrantes. De Sisán. De Sisán. Bueno, aquí, hola. Claro, Guadumes. Bueno, pues nada, aquí vos deixo disfrutar do viño. Bo día. Estamos reclamando o viño, porque estábamos aquí moito tempo. Moita espera e pouco viño. Estamos a seco. A seco, mala carrera entonces. É mala carrera, sí. Teñenos esquecidos aquí, pero bueno. Que tal este ano o viño? Ben, está bo, é o que provei, está ben. Aí é o primeiro de momento, non? Sí, é o primeiro. E que tal? Notas a diferencia de outros anos ou...? Sí, está bo, viño, sí, está ben. Gusta. Usted que suele participar moito aquí na festa? Sempre, desde que empezou. Mira que son 52 anos, Pois 2,50, eu que inaugurei a festa esta. Aí foi usted o primeiro que dou. Que casualidade que estamos co primeiro que dou aquí a festa do viño. E como é o seu nombre? Era o alcalde da cala. Carmelo Barreiro Vázquez. Bien. Sí. Entón foi usted o que iniciou esta festa? Sí. Quen lle iba a decir daquela que iba a votar 52 anos? Desde logo. Pero cheguei aquí, gracias a Dios, e penso ainda votar máis, 97 anos? Sí. Non chego alá, nin, vamos, sí, nin meténdome no congelador. Que poñerlle peito, respirar como sea. Moi ben. Hai que ter fe. Hai que máis cuidarse un pouquiño. Non como eu.
No Carmelo sempre se colleu moi ben. Bueno, a min díxome por aí un compañeiro que o médico aquí recomenda tomar sempre unha taza de tinto Barrantes ao mediodía para o intestino. A mediodía para facer boca. Ai, ao mediodía para facer boca. Depois a tarde e noite xa en vez de unha taza habrá que tomar 3 ou 4. Claro, se un viño é bo, un xerro é criminal. O tinto Barrantes sempre é bo. Moi bons días, que tal? Como marcha a cata? Ben, de momento moi ben, é moita calidade, la verdad que sí. Nos está sorprendendo bastante. Que é o primeiro que se busca nunha cata? Que matices? Que é o primeiro que se busca nunha cata? No matices que sea a variedad, que dé a variedade de aquí, que sería o espadeiro, o caíño, o mencía, ten que dar unhas variedades que sean autóctonas da zona. Moi ben, entonces pinta ben este ano polo que vexo. Moi ben, moi ben. Non quero chivar notas, pero vexo... Non chives notas, pero moi ben. Moi ben, hai nivel. Esmeráronse moitos os viticultores, os produtores de viño das variedades autóctonas deste ano. Moi boa calidad, moi boa calidad. Hai algún viño que resalte en conforme a outros anos? Levamos 9, quedan os 3, pero sí hai 2, 3 aí que están con unha calidad moi boa, moi boa. Bueno, eu voulle preguntar. Eu quero facer un día unha cata, pero é que non sei beber viño. Darme algún consello. Deixarse levar, disfrutar e utilizar todos os sentidos. Todos os sentidos, non fai falta. Olfato, vista... Sí. E a verdade que estamos cun nivelazo tremendo, Un ano de traballo. Polo menos este é un ano de traballo. A parte do que hai xa de atrás, non, dos ancestros, de coidar as cepas, porque o viño sale das cepas, do coidado que se ten na terra. Eso é o viño. Eu a verdade que vexo que os viticultores lle poñen un montón de cariño ao tema das vides e todo isto. Por supuesto, é que o viño nace na terra. O viño nace pois bueno, do coidado de todos os días dos viticultores. Entonces, hai que coidar os viticultores, coidar a terra para poder sacar vos viños. Moi ben, e vexo que valedor este ano tamén. Bueno, eu digamos que son dos fundadores dos valedores do viño tinto. De feito, fun o primeiro presidente que hubo desta orde. Seguro que se apunta xente, Bueno, tamén hai que ter unhas mínimas cualidades un poquinho para poder apreciar as cualidades do mesmo viño. Non é beber así que me gusta, gusta todo, e comendo ainda moito máis, pero buscando yo... E a buscar os matices, porque che gusta este viño? O de beber co dedo por dentro da taza non cata, non? Ai, bueno, pero tamén axuda se estás acostumbrado a beber a taza co dedo, axuda a levantar a taza. Que máis se van a dicir hoxe na festa? A primeira vai a ser, agora a mediodía, jefe, como unha taza. Xa a media tarde vai ser, ponme unha botella. E xa cara a noite, boa noite, señora gente. O estómago ainda está preparado para aguantar toda a cantidad de viño. E claro, despois queda todo gran por diante. E despois da festa do viño tinto xa veñen outras festas de outros viños, se lle poden chamar viños, como a festa do viño de barro, a festa do viño de meaño, a festa do viño albariño. Que viños son eses? Non, que viños son eses? Que se están competindo entre eles, porque eles están na UEFA e nós en Champions, así que con tres non se pode competir. Meu abuelo era Juan o Meniño e sempre defendía o noso viño. Nin con 80 anos faltaba para vendimiar. Non todo é beber, que tamén hai que traballar. En Ribadumia somos de fartura. Hai casa de cultura, pero temos 3 campos de fútbol. Aquí non falta infraestructura. En Ribadumia hai máis de 5.000 habitantes. E este fin de semana o protagonista é Barrantes. Hoxe o alcalde debe estar ben contento,
porque o viño que sobra seguro que vai para o ayuntamiento. Hoxe non escoites ninguna sugerencia dun veciño, porque vai todo Dios cargado de viño. Eu nunca bebo alcohol, así que podo facer de taxista e zafarvos do autocontrol. Vos hoxe honrada a festa de bebe tinto Barrantes e a disfrutar todos na orquesta. E por favor, e para rematar o poema, non bebades alberiño, despídome Juan Meniño. Moitas gracias. Rosa Paz, Ramón, José Manuel, José Antonio e Manolo. Felicidades por este novo evento. Isto non cae en saco roto. Isto quere dicir que hai que asumir o compromiso para defender este viño e seguir traballando e apostando para o futuro, para que os que veñen detrás sigan traballando por e para esta festa do viño tinto. Por tanto, os valedores atoderes, máis os novos valedores, temos que ter a obrigación e compromiso de seguir traballando para nomear novos valedores e que esta festa poida ser a 53, 54, 55, 56, etc. Moitas gracias a todos nós. Para que esta festa sexa unha realidade hai moitas persoas implicadas e realmente nos vamos a centrar aí. A comisión organizadora e voluntarios desta festa, a protección civil, os servicios de emerxencia, temos aquí o director xeral tamén de emerxencia de aquí en Pontevedra, o punto violeta, que permite tamén entre todos ter unha festa máis seguras. Señor notario, tamén moitas gracias por estar aquí, aos traballadores municipais, porque a veces, aínda que se pague e aínda que teñan unha nómina, iso non é suficiente para exigir tanto cariño por unha festa. E para todos eles, eu creo que non solamente para os traballadores, pero senón para todos os que están colaborando nesta festa, eu pido un forte aplauso porque iso é gracias a todos. Moitas gracias, bons días, esperámonos para a 53 edición da Festa do Viño Tinto e Exaltación das Variedades do Portal. Moitas gracias. Viva Barrantes, viño tinto do Salnés. Viva Ribadumia! E viva sempre a festa do viño tinto do Salnés e a exaltación das variedades autóctonas. Sí, aquí estamos, hoxe disfrutando dun día espléndido que parecía que iba a chover, pero mira como abreu. O sea, así que aquí hai que vir hoxe 100%. Non se pode quedar sin vir nadie hoxe na casa. Que tal, como te sentiches aí arriba? Aí arriba, bueno, espectacular. Conocí a todo o mundo, todos me animaban, sentíme moi arroupado, pero bueno, teño algo de fame, así que agora tamén me pido corpo un churrasquiño, un pulpiño, que tamén acompañalo co viño, está ben, non? Bueno, ti dixeches que non eras bebedor de alcohol, pero hoxe caíches. Si, hoxe caín, tuve que probar un pouco, para que a xente vexa que o único alcohol que tomo é o tinto Barrantes, é o único. Porque é o millor, obviamente. Bueno, que? Proclamado o rei da comedia. Que sorpresa, non me esperaba. Tío, o millor no. No, pero aí estuvemos, sí. Pasámolo moi ben, o programa foi espectacular, todos os programas. E, bueno, foi unha experiencia inolvidable que me quedo con ela para sempre. A verdade que foi espectacular. E que? Plans de futuro, despois do programa? Plans de futuro? Pois mira, dá casualidade que teño aquí un papel. Vou facer un show de comedia no Auditorio de Ribadumia, no que están a venta as entradas no Concello de Ribadumia ou online. E dá casualidade que este señor vai ser o meu acompañante, que tamén estuvo no programa, fixemos aí unha festa Don Celestino,
No, los dous somos o que ides ver aí, mi madriña. Non me lo perdades, non me lo perdades. Chega, ben. Ahora estamos nun momento fuerte. Ahora toca repartir o liado. Que, como levamos o día? Ben. O día acompaña, o tempo tamén, e a xente tamén hai. Tocouche tamén picar chorizo? Sí, máis pan de millo. Máis pan de millo, botastes unhas pouquiñas horas, non? Sí, empezamos ás 10 da mañá, e bueno, vai. Pero bueno, a ver a xente esta compensa, ver o agradecemento que hai. Hola, moi buenas. Que tal, caballero? Como andamos? Vamos por malo, hein? Vamos servidos? Sí, vamos servidos para non ir á casa xa, Si, home, ti crees? Veño, Non, son de aquí de cerca. Pero paso de ir á casa, para que dou outra volta máis e vou máis mantido que Dios. Yo soy de Bayón. De aquí ao lado. De aquí al lado. Que hay buen vino también en Bayón, ¿eh? Sí. Sí. ¿Y y traigo a las amigas desde de allá de Vigo y de Bayona. Que ven todos os anos aquí á festa do Vigo? Yo sí, mis amigas es la primera vez. É a primeira vez. Sí. Pero seguro que repiten, Porque marcharon con chorizo, Seguro. pero vamos. Vamos a probar a vuestra salud este riquísimo vino de Barrantes. Espectacular. Os animo a todos a que vengáis a probarlo. Caballero por aquí, ¿qué tal está el vino? Buenísimo. Buenísimo. Ha salido a las 7 de la mañana desde Bilbao para llegar al Cinto. Hola, boas. ¿Qué tal está ese viño? Ben, moi bo. Son de aquí de terra? Son de aquí de Barrantes? Sí, mira, San Martiño. Bueno, este de San Miguel, pero este... Pero bueno, tamén pertenece a Barrantes. Bueno, está a mí o viño da lá, da nosa terra, pero hai que vir aquí tamén. A probar, sobre todo cando invitan, sabes? Hai que pagar, non, pero se é gratis, onde os faga falta. Está de despedido de solteiro? Sí, estamos despedido de solteiro. O de Rosa é o noivo. Vai talí. Vamos para lá. Queimo. Vamos para lá. Viñamos che dar a extrema opción, home. Extrema opción. Sei que te casas. Dir que sí. Pero é separación de bienes, ¿no? Separación de bienes sempre. Siempre. Sempre, home, nunca se sabe. Bueno, que tal está o viño? De momento vais a beber. Ainda levo unha máis, Levas unha máis? É que este non me deixan beber. Vai ben carretera. Vai ben. Bueno, esto enseñaremos yo a novia ou no? Millor non. Millor no. Bueno, pues queda dito, a novia non se lle enseña, vale? Pois sí, aquí estamos un ano máis tomando este caldo moi bo, está moi bo. Somos a nova xeneración de vinicultores de aquí de Barrantes. Vámonos a intentar. Empezamos a plantación xa. Está xa lista, está preparada xa. Para consumir, está para consumir. Soñaba jugar un mundial y consagrarse en primera. Vale jugando pudiera.
Espera que van nos botar unha canción por aquí. Que non o teña, que non o teña, que vaya rápida a buscar unha botella. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala. Agua que no has de beber, déjala correr, déjala correr. A primeira vez, non? Aquí dirixindo a Festa do Viño de Barrantes. Pois como presentadora mestre de ceremonias, si foi a primeira vez. E a verdade é que, pois mira, xogar casi en casa, non? Sí que é un orgullo, porque non hai nada máis bonito que poder conducir un evento de algo que sintes como tan teu, como é pois o viño de Barrantes, o viño tinto do Salnés, que todos os viticultores pois levamos un pouco na sangue e que é a seña de identidade de saber facer raíces de toda unha tradición que ten pois aquí. Pois todo o Salnés, eu creo decir que sí, que sí. Son familia de viticultores, aí pois tanto meus avós, tanto paternos como maternos, meus pais e por suposto, pois miña irmá e eu pois intentamos manter vivo ese legado que significa tantísimo, que ten tantísimas horas de traballo detrás, de man de obra, de sacrificio, pero sobre todo de ilusión e de saber que o que estás facendo pois é unha historia que mantén viva pois toda esa tradición que ti estás mantendo viva, non, dos teus avós e dos teus ancestros. Está buenísimo todo. Todo buenísimo. Todo buenísimo. Vexo que están con cara de entretenidos. Sí, mira este, como deixa os huesos. Non perdo bocado, Podes facer un collar con eles. Eu xa non quería molestalo, que o vi aí entretenido. Home, fixeches ben. Moi ben. Fixeches ben, non molestalo. Nos vimos cos coches estes cos cascudos moi ben. E aquí chegamos solamente para comer. Levamos xa uns cuantos anos en isto, entonces, hoxe como era a festa do viño tinto, pois decidimos vir hasta aquí. Señor, hai que sulfatar que está todo cheo de escarabellos. Muy buenas, de León llegas entonces. De León, sí. ¿Es la primera vez que estás en la fiesta? Comiendo aquí sí, en el tinto ya he estado más veces. ¿Ya has estado más veces? Sí. El tinto engancha, ¿eh? El tinto engancha y lo recomiendo a todo el mundo que venga. Primeiro ano que vimos. O primeiro ano? Primeiro ano, tanto eu como o meu compañeiro. E seguro que repetides. Voltaremos, queríamos vir 7, pero, bueno, un de Foz, outro Arteixo, outro de Ferrol, al final vimos o de Narón e máis eu. Eu son de Fontecova e Arcos conozo bastante ben, así que é dunha zona bastante ao caso. Sí, señor. E que tal a comida hoxe? Maravilloso, non entendo como pode facer un pulpo tan bo para tanta xente. Cheira ben, Cheira, sabe mellor. Sabe mellor. Sabe mellor. Isto é unha maravilla, non acabo de entender como unha pulpeira. Ten que ter moito pulpo de Dios para tanta xente, que hai 1000 personas aquí dentro, telo tan ben, tan sabroso. Eso, porque a mí gusta o pulpo, falo con dientes. Ahora vamos a tomar o postre, parece ser que vamos a tomar unhas fresas con viño, pero todo chapón. Fresas con viño? Sí, parece ser, comentaron aquí que todos os anos se toman fresas con viño. Teñome que enterar onde é, a ver se rouño algo tamén, non? Claro, hai que probar. Pois vimos de Portas, vimos todos os anos porque é unha festa que nos gusta moito e repetimos. Moi ben, festeiros e festeiras, nos imos a coller un pouquiño de aire, a descansar e a ver como sigue esta xente aquí disfrutando desta magnífica comida que teñen. O non vos esquezades, 986710741 e estaremos aí para gravar a vosa festa ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos en 2 minutiños, seguimos aquí de festa, na Festa do Tinto de Barrantes. Convídante á celebración da Festa do Tinto do Salnés, Maribel Moda, deseño e complementos para vestir con elegancia nos teus eventos deste verano. La Óptica de Bea, a túa óptica de confianza en Ribadumia. Exame de eficacia visual, adaptación de lentillas, control de miopía e optometría pediátrica.
Barrantes Mobiliario, solucións en mobiliario e decoración de todos os estilos, con prezos únicos no mercado. Recambios Romai, todo para o automóvil e a industria, as mellores marcas para o óptimo funcionamento do teu vehículo. Autoescola Barrantes, as últimas tecnoloxías nun ensino de calidade. Formación de CAP, mercadorías perigosas e agora tamén recuperación de puntos. Restaurante Tío Benito, platos con tradición e cociña caseira dende hai 40 anos. E Centro de Día Mimosas, intervención especializada, atención psicolóxica, actividades terapéuticas, transporte adaptado, en Barrantes e no Grove. Moi ben, festeiros e festeiras, nós aquí seguimos na 52 edición da Festa do Viño de Barrantes. Agora acabamos con este xantar maravilloso que acabamos de ter por aquí e imos a continuar ca entrega de premios aquí neste escenario en 2 minutiños, o sea que non vos lo perdades porque continuamos, continuamos. Moi ben, gañador, primeiro premio autóctonos este ano aquí en Barrantes. Que tal, como se sintiu? Home, pois é casi un premio, un reconocimiento a traballar nunhas uvas que se están perdendo. E bueno, como a un lle gusta o viño, pois tamén tratamos de facer unha cousa un pouco para que non se perda e outro tamén para degustarlo e para saborearlo e disfrutarlo, claro. Bueno, tamén digo eu que é un premio a toda a vida dedicado ao viño. Home, por suposto. Ahora mismo, a ver, na miña actividade xa de antes foi 100% o que a variedade Barrantes o Tintorro. Cando se empezaron a tambalear as cousas, empezas a meterte xa no mundo do albariño como cousa máis, diríamos, interesante, como maneira de vivir, non? Vai pasando o tempo, perdese o tema nos na nosa caso, deixamos o cultivo do tipo Barrantes, eso albariño, pero, quieto, hai un alto. O espadeiro, o caíño, o loureiro, tinto, eso, bueno, pois quedou aí algo tal e facemos a mellor sobre 1.500, 2.000 litros de viño que a veces só elaboramos ou ben mezclas un pouco máis, un pouco menos, cosas así, un pouco andando para beber e para enseñar. E bueno, pois vimos a enseñarlo aquí e dá estes resultados.
gañador, primeiro premio. Sí, a verdade é que nunca se conta, é difícil, entre tantos viños é moi difícil, hai viños moi bons, pero ao final, pois mira, ano tras ano, pois é un orgullo, contento, satisfeito, nunca o esperas, e no momento, pois mira, agradecer yo ao final a miña familia que sempre está aí, ao final son os que botan a man, que nos axudan na casa, e despois tamén a toda esta xente, que ao final, sin todos os viticultores, isto non sería posible. Bueno, eu fijei-me xusto no momento en que pronunciaron o teu nombre, no momento en que pronunciaron o teu nombre como gañador, abrazaste ali a un home que me fijei aí emocionado a muerte. Sí, ao final é que me axuden todo, sempre me botan a man, e ao final, gracias a él, tamén son o que son hoxe en día. Así, o que aprendí foi por él. Sí que sempre me di, non vas ganar, non vas ganar, non vais con as expectativas, pero sempre tes ese espírito aí, e ao final isto é gracias a él tamén. Ao final estes premios son premios, pero a unha dedicación exclusiva, a toda a vida dedicada ao viño. Sí, está claro, son moitos anos e xa non é un día, non é o día da festa, non é o día da vendima, ao final é o día de todos os anos, o sea, todos os días tens que estar na viña, ao final son moitas cousas que hai que facer, e creo que a xente ten que valorar un pouco máis tamén. Falaba antes con un compañeiro, José, que nos falaba que non había moito relevo generacional ahora mismo, pero bueno, dixo que ti si vas a seguir con esto. Sí, ao final a min gústame, algo que me gusta sinceramente, o campo gústame, pero bueno, sí que espero tamén conseguir outros objetivos que teño na vida, pero sí que non deixaría de lado. Sí que é verdad que hai hoxe en día pouca xente xoven, pero bueno, eu animos en que isto siga crecendo, porque ao final ti podes ter o teu traballo e porque non podes dedicarte tamén un plus ao campo e non deixalo de lado. Pois mira, nada máis, vou te deixar que vayas a celebrar con teus, e non la boa por este premio, e regala yo outro brazo ali ao patrón. Por moitas gracias. Un vino igual de emocionado que a ti. Sí, moitas gracias, moitas gracias. Pois un ano máis, a verdade é que vendo isto como que é unha verdadeira festa da exaltación dun produto como é o viño de Barrantes que tanto nos representa a provincia de Pontevedra, porque quen non conoce o viño de Barrantes, e disfrutando pois de todos estes excelentes viños que tivemos a oportunidade de gustar algúns, non todos, e logo pois de ver os premiados, os 12 premiados que vayan tamén para eles os parabéns porque fan un traballo durante todo o ano para que nós logo podamos degustar na mesa e que sean embaixadores do Barrantes, de Ribadumia, do Salnés e da provincia alá por onde van. O valor, o simboloxía, o recoñecemento a todo un traballo onde aí hai moitas xeracións e iso pois lle fai ser estar orgullosos, como tamén estamos nós deles, que lle den continuidade a ese cultivo de elaboración dun viño tan rico como é o de Barrantes. O sector rural en Galicia, en xeral, pois dise que afrontar a sucesión e o relevo xeracional é un problema, pero vemos aquí no viñedo, tamén no sector agrario, que hai xente, rapazas e rapazas que teñen como seu modelo de vida o rural. Ven emprendendo eles dun proxecto de cero ou dándolle continuidade ao dos seus pais ou dos seus avós. Bueno, estamos con David Castro, alcalde do excelentísimo Concello de Ribadumia. Que tal, como vimos este ano a festa? Pois a verdade é que moi contentos, unha festa. Primeiro hai que dar a noraboa a todas esas persoas que traballan día a día, colaboradores, compañeiros, adegueiros, viticultores, catadores, é dicir, esta festa é dunha familia e a verdade é que estamos contentos porque cada ano traballamos incluso con máis ilusión para mellorar a edición anterior.
neste momento pois estamos esperando para a próxima edición. A verdade é que moi contentos, moi satisfeitos deste xantar, moi satisfeitos de como está transcorrindo a festa, e a verdade é que hai moita ilusión nos veciños e nas veciñas e nos visitantes, e polo tanto, bueno, que máis podemos pedir, non? O tempo nos acompaña, as carpas, sobre todo, onde se poden catar os viños, pois hai un numeroso público que quere saber e coñecer cada vez máis o que pode ser esta variedade, e sobre todo para nós estamos moi contentos porque estamos máis preto precisamente desa regularización da variedade que tan ansiadamente estamos buscando dende fai uns anos, non? Polo tanto, eu creo que parabéns, pero sobre todo para toda a familia que nos axuda a facer cada edición mellor. Bueno, 52 edicións que a verdad non dá pa menos, xa penso que é hora dese título, non? Pois a verdade é que sí, a verdade é que está con 52 edicións sirve para que as distintas administracións, pois de alguna maneira, pois valoremos precisamente que, aínda que hai 52 edicións, que se leva producindo viño, posiblemente haxa moitos máis anos, ou mellor máis de 100 anos, máis de 120 anos, é dicir que este viño tuvo esa persistencia aquí, e esa solidez aquí na comarca, e polo tanto no concello de Ribadumia, e en Ribadumia pois temos a sorte de que celebramos a festa dende fai 52 anos, polo tanto o que nos toca é a responsabilidade dos que estamos gobernando agora mesmo, xunto cos colaboradores, pois é precisamente esa responsabilidade de traballar para que nun futuro pois sexa unha festa moito máis consolidada e sobre todo pois con ese recoñecemento para que produtores e comercializadores poidan vender pois dunha maneira pois moito máis tranquila e con toda a legislación posible na man. Moitas gracias e noraboa para todos, incluídos os medios de comunicación que tamén nos axudades precisamente a darlle solidez a esta festa. Moitas gracias. Moitas gracias. Vimos de Vilagarcía de Arousa. De Vilagarcía. De Vilagarcía. Que tal, como estamos vivindo hoxe as festas? Genial, genial. Isto é unha maravilla, aparte o tempo acompaña moitísimo, o ambiente genial, a temperatura ideal. E ben, aquí cas miñas fillas, o que pasa que a elas dalle vergoña salir na televisión, pero con 2 cubatas a mí dame igual, Sí, ¿no? Dame exactamente igual. Que non somos de aquí e vimos aquí a festa a Barrantes porque este é un festón. De onde vindes? De Pontareas. De Pontareas? Pero que é, o primeiro ano? No, o terceiro ano. Entonces ahora xa sodes fijos da festa. Enamorámonos de Barrantes, da festa do viño. É un espectáculo, un espectáculo. Ahora de tarde, verdad? E no que queda pola noite. E no que queda pola noite. Grites mi nombre. Daqui do lado, son de Mosteiro. Do Mosteiro? Sí, daqui de Meis. Entonces aquí non, do lado. Non fallas nunca aquí a... Aquí nunca, de feito, veña amigos tocar coa charanga Lamí, que tocamos aquí todos os domingos. Ajá. Aquí estamos. E que che pareceu este tributo que temos hoxe aquí? Pois moi ben, un grupo moi bonito, verdad que un tardeo aquí guai, estuvo chulo. Estuvo ben, non? Sí, está moi guai. E o viño que catáchelo? Cateino. Bueno, está bo. Vai macerando. Vai macerando, está rico. Porque con as rosquilliñas, mollando unhas rosquillas, mellor aínda. Moi ben, familia, festeiros e festeiras, nós seguimos aquí nas festas do Tinto de Barrantes. Non vos esquezades, se queredes que vayamos a gravar a vosa verbena, 986 71 0741 ou un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com.
Nos aquí vos deixamos con este tributo ao Hombres G e ca verbena que hoxe temos ao Olympus e aos satélites, que menudo espectáculo nos van a dar. Chao, chao, familia. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos como una fogata, quemamos la noche bailando bachata. La gente no entiende que rayos me pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Solo quiero un sabor. Bachatita, recuérdame, mira. Esa noche que nos probamos. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal, ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia, del garaje, del coche, del negocio. Soques. Dende as Rías Galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis.